E lembren que este sábado a Sociedade Deportiva Chantada celebra a gala Risas e Música. Será a xoito da tarde no Auditorio de Chantada. Durante un bo anaco de espectáculo asegurado actuarán o grupo Faro Miño, dos Teatro e o dúo Os Correvelás. A nota musical será a cousa dos tres pés. Para retirarse entradas deste acto en beneficio do clube, as persoas que o desexen teñen que facelo esta semana na Cafetería Sil, no Bar Centro ou no Establecemento Comercial Merceditas. Teñen un prezo de 3 euros e ademais entrelas sortearase unha cea para dúas persoas no restaurante a Faragulla. Non perdan este sábado unha tarde de música e risas a favor da Sociedade Deportiva Chantada.